Non é incompetencia, é unha política deliberada que fai parte da ofensiva antiobreira e antisocial co que o capital, a banca e o empresariado teiman en facernos pagar os custos da crise. A falla de políticas económicas, laborais e sociais do actual goberno galego converse coas medidas regresivas impostas tamén polo Partido Popular dende o goberno español. A nos, a clase obreira galega, ninguén lle regalou nunca nada. O que temos é porque conquistamos ca nosa mobilización e ca presión e ca loita diaria todos os días nas empresas e na rúa. E ese é o camiño que temos que continuar, é dicir, non hai outro. Temos que traballar, temos que organizarnos, temos que ter cada vez máis forza como sindicato para poder mellorar as nosas condicións laborais nas empresas e seguir reivindicando dereitos e melloras a través de facer propostas. Non sei finalmente cal vai ser o goberno que se conforme no Estado español. Non sei se vai ser máis á esquerda ou máis á dereita, pero en calquera caso non vai ser un goberno que, no que existan maiorías absolutas. E iso sempre é unha posibilidade, é unha porta aberta que temos a clase traballadora para que, a través da mobilización e da presión social, o goberno de turno que este non lle quede máis remedio que ser receptivo a moitas das nosas reivindicacións. Por eso, desde a CIGA decidimos neste 10 de marzo poñer como reivindicacións fundamentales o derrogar xa o que foron as últimas reformas laborais, tanto en materia de contratación como en materia de negociación colectiva, como mesmo a reforma das pensións. Hai que derrogala xa porque esos son os elementos fundamentais en mans do poder, en mans do capital, en mans da patronal, precisamente para deteriorar as nosas condicións de vida e de traballo e para debilitar a clase traballadora. E hai que derrogar xa tamén a Lei de Seguridade Cidadán, que é un arma que ten aí sempre o poder para reprimir a nosa contestación social. Bueno, pois estas reivindicacións van ser claves nas mobilizacións que temos que levar adiante o día 10 de marzo e ademais que vai haber en todas as comarcas de Galiza promovidas pola CIGA. A parte de protestar e a veces laiarnos, temos que salir á rúa, reclamar e estar constantemente na rúa. Por eso este 10 de marzo, por eso este 10 de marzo, pero non só 10 de marzo, por eso esta campaña que queremos levar de salir todos os días á rúa en diferentes sectores, porque temos que presionar e estamos convencidos que presionando conseguimos cousas. E vou poñer un exemplo. Hai poucos días se aprobou no Parlamento Galego unha ILP que foi un éxito desta central sindical e de todos e de todas vós, pedindo asignaturas, levando estas fábricas e falando con todo o mundo. Non solamente das liberadas e dos liberados, sino das delegadas e dos delegados que levaron estas empresas pedindo asignaturas, foi aprobado, e foi aprobado por todo o mundo, hasta polo PP. Hasta polo PP. E por que apoio o PP? Porque está de acordo con nos? Non, probablemente non. Porque había unha presión que o demandaba. Con presión se poden conseguir cousas. Nos non podemos esperar que todos os cambios veñan do goberno de turno. Xa o dio Igno, non? A Internacional. Non hai salvadores supremos. Non hai salvadores supremos. Somos nós que temos que liberarnos. E a única forma é presionar. Cada un no seu campo. Cada un no seu campo. Pero nós temos que exigir políticas, políticas radicales que cambien. E a única forma é salir á rúa. Nós non contamos con outras centrales sindicales para este traballo. Xa sabemos que en esta guerra estamos solos. Xa sabemos que non contamos con nadie. Pero tampouco nos preocupa. Tampouco nos preocupa. Nin que somos sindicatos radicales. E que? Pois nós nos valemos e nós temos a capacidade como primeira forza sindical desta comarca en salir á rúa e menear este cotarro. Se queremos camiñar realmente cara a modelos de sociedade democráticos, cara a modelos de sociedade no que sexamos o povo, a clase traballadora, os que decidamos, temos que camiñar hacia institucións políticas próximas á cidadanía que sexan as que resida realmente a soberanía popular. E para nós a institución máis próxima é o Parlamento Galego. Se non temos capacidade de presionar sobre o Parlamento Galego para que cambie e mude as súas políticas, xa me diredes a capacidade que vamos ter de presionar sobre o Parlamento Español ou o Parlamento Europeo ou o Fondo Monetario Internacional. Polo tanto, compañeros e compañeiras, cando falamos de soberanía desde a CIGA, non é por unha consigna máis, non é porque como somos nacionalistas exixamos un dereito que, por outro lado, é un dereito absolutamente democrático. Todos os povos teñen dereito a autogobernarse.
Todos los pueblos tienen derecho a que sus políticas no ya se impongan desde fuera, sino que las decidan ellos directamente. Pero que en este caso es, aparte de un derecho, una absoluta necesidad, por una cuestión democrática y por una cuestión de poder decidir las nuestras condiciones de vida, nos mismos y mismas, y que nadie lo decida por nos. Eso es fundamental. Y por lo tanto, esa reivindicación que siempre estuvo presente en las nuestras movilizaciones, en las nuestras manifestaciones, o 10 de marzo, Día de la Clase Trabajadora, en los tiempos en los que corren, tiene que estar más presente que nunca. El gobierno galego de Feijóo, lejos de querer promover soluciones a los problemas que padece el pueblo, es una parte importante del problema. Es por eso que vimos de hacer entrega de un escrito dirigido o delegado de la Xunta en Vigo, lo que reiteramos una serie de propuestas y reivindicaciones justas y que consideramos esenciales para reverter esta situación dramática. Un, puesta en marcha de un plan de desenvolvimiento industrial para Bisbarra con intervención pública, directa, para reactivar la actividad productiva y crear empleo estable de calidad. Aplicar a ley del sector naval y crear un plano galego para industria de automoción. Un plan integral de recuperación de ría de Vigo para desenvolver a sus potencialidades en pesca y marisqueo. Fin de exclusión de flota galega en los acuerdos pesqueiros de UE. Derogación de reformas laborales de negociación colectiva y de pensiones. Reducción de jornada laboral cada 35 horas semanales. Eliminación de las horas extraordinarias para repartir el trabajo. Eliminación de las ATTs. Limitación de la contratación temporal a tiempo parcial. Aumento del salario mínimo interprofesional. Y creación de un salario de inserción laboral y social para todas las personas desempregadas que esgotaron las prestaciones y subsidios. Reactivación de la negociación colectiva y avanzar cara a un marco galego de relaciones laborales. Facémoslo advertiendo de que desde CIGA continuaremos a desplegar con toda intensidad de que sea preciso a nuestra capacidad de movilización y conflicto para forzar o cambio de rumbo que a clase trabajadora galega reclama y que por justicia merecemos. Y animamos desde aquí al conjunto de los trabajadores y trabajadoras a participar en la manifestación del día 10 de marzo, Día de la Clase Obrera Galega, que partirá a 8 horas de la doblada. Compañeros y compañeras, a loita continúa.